Escote Valento, son a heroína de cómic manga, arma letal da biblioteca. A única que se leva poemas na mochila. Prefires praia e montaña, e se ti devoras carnes, eu peixe. A ver se así nos imos entendendo. Duas voces que rara vez coinciden, mas permiten que os labios se contagien. Levamos as fronteiras da realidade, brindando con infinito, pola harmonía musical das nosas almas. Galicia docemente está ollando o mar, ten vales e montañas e terras para labrar, ten portos, mariñeiros, cidades e labregos cargados. Benlliña, soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia o que vemos, a terra, o mar, o vento. Proai outra Galicia que vai no sentimento. Proai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis afala. E se buscas a Galicia, en ti tes catopala.